están buscando unha especie barata de peixe para poder vender. E esa especie barata de peixe vai ser precisamente a pescada austral. É dicir, que Pescanova sitúase a través dunha estrategias nunha posición, pois, digamos, moi a nivel internacional, pois moi positiva, non, fronte a outros consumidores. Ben, estas son todas as empresas, todas non, faltan algunhas, que teñen en 1989 Pescanova. En realidade, cada unha destas empresas é un racimo de empresas, a súa vez un racimo de empresas, son diferentes, non? Pero podedes ver que están en Sudáfrica, Namibia, Mozambique, Mauritania, Uruguai, Chile, Australia, Irlanda, Escocia, pero tamén estivera en Argentina, Deixar, etc. En terceiro lugar, a ver se vou acabando, en terceiro lugar, Pescanova define novas liñas de producción. Primeiro, a tradicional de liña de produtos mariños, de peixe, coa diferencia que agora, en vez de producir, compra. Isto é algo que pasa en moitas industrias, externaliza a producción. Deixa de ser productora e pasa a ser compradora. En 1986, o 60% da materia prima procede de compras, non de produción. En segundo lugar, entra na liña de vegetais, que son as especies, son os produtos congelados que máis se están expandindo en toda Europa. Guisantes, xudías, todo este espinacas, etc. Isto, para eles, é moi fácil porque simplemente aproveitar, digamos, as súas mesmas liñas de congelado. É dicir, a única diferencia é que teñen que atopar a especie de guisante, a especie de espinaca, a especie de xudía apta ou máis óptima para a congelación. Iso non é doado porque as outras empresas están xa situadas. Entón, para eles non lle resulta doado. Sen embargo, isto lle permite aproveitar a súa organización comercial, todo o aparato de marketing, etc., e permite reforzar a marca. E, de feito, o ano seguinte, pois é unha das marcas máis vendidas en España de vegetais, lado de Findus ou La Cocinera. Despois, desenvolve outra liña que é de produtos precociñados, o cal lle obliga a desenvolver un departamento de investigación e innovación, para todo o que son os rebozados, os empanados, as salsas, etc. E isto é decisivo, para isto é decisivo a creación de Asenosa, Harinas e Sémolas do Noroeste, Sociedade Anónima. A Senosa é unha escisión da panificadora viguesa, que era a que abastecía a Pescanova, pero que estaba unha empresa que iba mal. Digamos, un socio se marcha e funda a Senosa con Pescanova, financiado un 40% pola Xunta de Galicia. Digamos, isto lle permite consolidar pois todos eses, a mí se me escapan, esas calidades de fariñas, de panes rallados, de crujientes, para os rebozados, etc. O feito de, por exemplo, de producir vegetais e ampliar a gama da súa produción, lle esforza tamén a cambiar a súa rede de
digamos, de frío, en certa medida, porque xa non lles vale, primeiro, porque cambiara a distribución en España e a comercialización, xa había supermercados, xa había... Por lo tanto, os ultramarinos estaban decaendo, e o que fan é entrar nas cadeas de supermercados, pero xa non con arcóns congeladores que non se ve o que está dentro, senón con vitrinas conxeladoras. Isto di claramente o di Alfonso Pastor Andrade nunha entrevista que lle fixo moi interesante, que lle fixo Manolo Rúa. Dixo que casi podemos enseñarlos competir cos demais, non? Podemos enseñar pois, os nosos guisantes, os lados dos definos, etc., coa nosa marca, etc. Reportan a súa marca, reportan as novas vidas. E utilizan, fan un uso masivo da publicidade dunha forma moderna. Tan moderna que hai unha campaña, que coa televisión, se había televisión, a televisión española, había unha cadea, por horas, que emitía por horas, e lanzan a campaña de Rodolfo Langostino. Unha campaña que sigue existindo, de Rodolfo Langostino, que unha campaña das máis exitosas da publicidade española. O que ninguén sabe, o que non é habitual saber, que iso conmemora a morte dos 50 anos de Rodolfo Valentino. Agora xa non sabemos ninguén quen era Rodolfo Valentino, pero sigue Rodolfo Langostino. Es decir, en todo caso, digamos, isto lle permite que en España o momento en que se consume máis cantidad de langostinos sexa en Navidades, que axuda o consumo de marisco pois nas Navidades, que é algo típico, non? E por último, os empregados. A reducción de plantilla. Pescanova pasa de ter unha plantilla de 4.500 empregados en 1974 a 1.312 en 1986. É dicir, é unha caída continuada. E isto se fai sen conflitos. Pescanova presume de ser unha empresa que nunca tivo conflitos. Porque a que foi debido a isto? Bueno, a constitución, a multinacionalización e constitución de sociedades mixtas, coa reducción da flota conseguinte, porque nesas flotas das sociedades mixtas se embarcan tripulantes de países con condicións máis laxas que as españolas, por exemplo, se son namibios ou marroquíes ou filipinos ou indonesios, porque se externalizan boa parte das capturas e tamén porque Pescanova acabase convertindo nunha empresa procesadora que introduce tanto no que é o procesado como que a logística, é dicir, técnicas aforradoras do traballo, automatismos que aforran o traballo. Pescanova o que fai é converterse nunha empresa pois moi flexible. De ser unha empresa, típica empresa fordista, rígida, etc., pois acaba sendo unha empresa relativamente flexible, que é unha empresa multiproducto, unha empresa multinacional, que está integrada verticalmente entre a produción e a distribución e que se adapta ás economías de escala. É unha empresa, digamos, que se organiza en 1986, está organizada a través de múltiples divisións, por zonas xeográficas, Sudáfrica, Sudamérica, tamén funcionais, rotas, finanzas, planificación, etc., pero está integrada. Isto lle permite aproveitar ou xogar, por decirlo de alguna forma,
coas diferencias de prezos das especies. Se está moi cara o hockey, pois compramos bacallau. Se está caro o bacallau, pois buscamos outra especie máis barata, non? Pero tamén os tipos, por exemplo, de xuro, non? Ou, por exemplo, desproporciona información decisiva sobre a competencia, a situación da competencia, a situación dos mercados, etc. Se convierte en unha empresa, digamos, unha capacidade competitiva moi elevada. Neste momento, en 1986, Pescanova é a principal empresa pesqueira occidental. Hai que acudir ás empresas xaponesas, as grandes empresas xaponesas ou as rusas, para, digamos, poder comparar, non? É dicir, as empresas francesas van a caer pouco a pouco, as empresas británicas tamén, e Pescanova, digamos, xa era, se convierte en 1986, para entrar no mercado común, se convierte, digamos, na gran empresa pesqueira occidental. E moitas gracias pola vosa atención. Pues gracias a ti. Bueno, pois, non sei, a verdade que falaches moito, que non é habitual, pero a mí fixose moi corto. Teño hecho que decir, entre outras cousas, porque, bueno, está moi ben contado e moi ben, e unha gran parte permite entender todo aquilo que descoñecíamos, porque temos fillos, por lo menos no caso. Nada, só quero dar paso a parte de agradecer, dar paso ás preguntas, pero sí quería decir que non citei a Drede, a Carmen Espigo, porque o seu empeño en visibilizarse debe ser recompensado. E o contrario é o que ten que facer, que é aparecer e comparecer. Entón, se anda por aí, que o saiba, que forma parte da loita feminista, entre outras cousas, esa vontade. Eso por un lado. Por outro, que, non sei, me viña a cabeza, claro, dos Paz Andrade, que en realidade isto sí que é unha galaxia, non? E non editorial. Que isto é unha constelación, realmente unha constelación viguesa, e tamén me permite entender por que hai tal concentración de historiadores de economía de Vigo metidos no vosso departamento, ahora que acabamos de cantar o último, que viña da agricultura e que leválo para o mar, non? No. Bueno, pero tens que poñelo a traballar sobre a liña dos chícharos e das variedades de chícharos e acelgas. Bueno, nada, bromas aparte, non teño un montón de preguntas, pero como, en fin, prefiero deixar as que están escuitando que faga as súas preguntas. Así que, David, vou tomando nota porque vai a ver, David, algo máis? Bueno, David. Sí, hay una cuestión que revolotea toda la presentación magnífica, ¿verdad? Yo, aparte de Rodolfo, que casi me retrotrae a mi infancia más o la cuestión de la publicidad, pero hay una cuestión que está un poco en los debates nos que trabajamos sobre el proceso de ganderización, la dieta, discutimos bastante sobre o desenvolvemento da demanda no caso do español, o desenvolvemento do fordismo alimentario, sobre todo a partir dos anos 60 e 70, do xogo entre oferta e demanda, non? É dicir, se é o desenvolvemento da oferta o que crea condicións para que despois a posteriori aparece unha demanda e aí hai desequilibrios moi fortes e desaxustes, non? E claro, ao longo de todo o que contaxe de todo este traballo, a mí me dá impresión, porque, polo menos uso a minha opinión, que no caso do desenvolvemento da demanda de produtos cárnicos, o desenvolvemento da oferta xoga un papel moi relevante, non? Que hai outros compañeiros dentro da historia agraria que teñen unha opinión distinta, non?
Pero a mí me dá impresión escritando este relato de que no caso da pesca, primeiro, que en España é anterior, é dicir, porque a demanda de produtos cárnicos en España é máis unha cousa dos 70 que dos 60, e que en realidad, en parte, está xenerada por todo este proceso de desenvolvemento dos canles de comercialización, da cadena de frío, de todo isto que crea as condicións de posibilidade para que unha población no conxunto do Estado que consumía moi poquito peixe e desde logo non frío, bueno, pues que se crearan esas posibilidades, incluso que se desenvolvera a propia demanda, se diminueran os prezos e se creara a condición de posibilidade. Non sei se isto tendes reflexionado, Carme, aquí. Eso é un problema, contestar a eso é un problema, ¿no? Porque, primeiro, existe un consumo de peixe, pero o consumo de peixe en España, ainda que é un dos países que máis peixe consume, é un consumo reducido, é dicir, ao cabo do ano, pues, nos momentos mellores son de 35 kilos. 35 kilos, pensando que hai un consumo turístico, sobre todo en dos anos 60, moi elevado, pois non é tanto, non? Pero efectivamente existen uns canais comerciais uns hábitos de consumo que se manteñen, non? E que se van ampliando as especies, non? Entón, neste sentido, o dos grandes consumidores non é non é secundario, porque a través, por exemplo, do consumo do exército, cando pensemos que o exército, é dicir, o baby boom, é dicir, as xeracións do baby boom estaban na mili, pois había un consumo, é dicir, moi importante non só de